que a miúdo se relacionan coa menopausa. Ola a todas e benvidas a Canle. Agardo que esteades super ben. Eu son Laura e hoxe apetecíame desmitificar algúns aspectos da menopausa. O martes día 20 é o Día Mundial da Osteoporose. Celébrase cada ano para concienciar sobre a prevención, o diagnóstico e o tratamento desta enfermidade, así como doutras enfermidades metabólicas. Comezou a celebrarse en 1996 cunha campaña lanzada pola Sociedade Nacional de Osteoporose de Gran Bretaña. E dende 1999 cada campaña ten un tema específico. Este ano a campaña pretende poñer o acento no vínculo entre a osteoporose e os osos rotos, que teñen un impacto grave en termos de dor, discapacidade e perda da independencia. Do mesmo xeito, tamén buscan centrar a atención na osteoporose como un asunto familiar, posto que os familiares habitualmente asumen a carga dos coidados, perdendo tamén parte da súa independencia. A osteoporose relacionase habitualmente coa menopausa, posto que unha das principais funcións dos estróxenos é o mantemento da densidade ósea. Por isto, pareceme oportuno traer este tema a Canle en relación con esta celebración. Coa chegada da menopausa, a caída brusca no nivel de produción de estróxenos tamén leva consigo unha importante perda de masa ósea. Non obstante, hai varias cuestións a ter en conta. Segundo unha guía de práctica clínica elaborada por varias organizacións de saúde que vos deixo na caixinha de descripción, o oso é un tecido vivo que se atopa en constante remodelación e recambio. O seu tamaño, a resistencia e a mineralización aumentan durante as etapas de desenvolvemento, cun pico máximo aos 30 anos. A partir deste pico, comeza a perda de masa ósea de xeito gradual. Se ben é certo que esta perda ocorre algo máis cedo nas mulleres e que experimenta unha aceleración cando cesa a produción de estróxenos, o ritmo de perda acaba por igualarse ao dos homes unha vez pasado o período da perimenopausia, volvendo a niveis similares aos anos previos a esta. Ademais, os factores que máis se asocian de xeito consistente a baixa densidade ósea son a idade elevada, a raza branca, un peso baixo, un historial previo ou herdado de fracturas óseas, antecedentes de caídas e unha actividade física baixa. De xeito menos consistente, relacionase igualmente a baixa densidade ósea, o consumo de alcohol, tabaco e cafeína, así como unha deficiencia de calcio e vitamina D e o consumo de determinados medicamentos. Esta asociación habitual entre a menopausa e a osteoporose non é máis que outro intento de medicalizar a vida das mulleres e de denominar como trastornos procesos naturais da vida aos que o corpo debe adaptarse. Como explica Mendiri, na perimenopausa e na menopausa é posible que se dean desordes hormonais que poden ser molestos como sufocación, sequidade vaginal ou sangrados menstruais abundantes. Mais hai unha parte que son todos eses síntomas relacionados coa esfera psíquica como a irritabilidade, o insomnio e a falta de líbido que a miúdo se relacionan coa menopausa sen pensar na posibilidade de que existan outros motivos. Aínda que as hormonas nesta etapa están moi revolucionadas e isto pode provocar ansiedade ou irritabilidade, esta ansiedade pode ter outra causa non hormonal e estar máis que justificada. O máis habitual é que sexa algo multifactorial, é dicir, que unha parte sexa pola contorna, outra polas vivencias persoais que se están atravesando e outra polas hormonas. A menopausa é simplemente o cese natural das funcións reproductivas, mais, segundo Sedeño, enténdese de tres maneiras distintas. Como unha patoloxía, como un estado fisiolóxico natural que é causa de patoloxías ou como unha síndrome patolóxica. Se pensamos na menopausa como unha patoloxía, isto significa que cando unha muller chega aproximadamente aos 50 anos, cando desaparece a menstruación, comezará a estar enferma permanentemente. Se consideramos que a menopausa é a que produce as patoloxías, metemos na mesma saca a mulleres que deixan de ovular e que están sás, e a mulleres que están enfermas. Polo tanto, non podemos dicir que o cese da ovulación é a que produce as enfermidades. Por outra banda, unha síndrome é un conxunto de signos e síntomas que caracterizan un proceso que causa enfermidade. Entón, a menopausa é un conxunto de síntomas que caracterizan unha enfermidade ou varias. Produce os síntomas ou estes son de causa descoñecida. Ou é un conxunto de fenómenos característicos dunha certa situación
e que non teñen necesidade de ser medicados. Ademais de non haber unanimidade nos síntomas que produce a menopausa, hai confusión entre fisioloxía e patoloxía, posto que se mesturan cambios normais como o aumento de peso ou mudar o sistema metabólico ou inclusive a caída dos peitos con outros que sí que son verdadeiramente patolóxicos. Esta construcción da menopausa como unha enfermidade leva a promoción do seu tratamento con historias tan macabras como a da terapia hormonal substitutiva. Non quero estenderme moito nesta cuestión, pero basicamente foi un tratamento médico que incrementou gravemente os casos de cancro de mama, cancro de endometrio, enfermidade vascular, ictus e tromboembolismo venoso. Se vos interesa un vídeo específico sobre isto, podedes deixarmo nos comentarios. Volvendo ao tema da visión da menopausa como enfermidade, isto tamén ten moito que ver coa negación que hai do avellentamento, especialmente no caso das mulleres. Hai un ideal que busca unha beleza inalterável. As mulleres debemos ter a mesma enerxía en todas as épocas da nosa vida. O físico debe ser o máis juvenil posible e criminalízase todo aquilo que recorde o paso do tempo, como as engurras ou as canas. De feito, hai estudos longitudinais que conclúen que os estereotipos sobre a vellez influen na nosa saúde e enfermidade. A forma negativa na que se autoperciben as persoas na vellez inflúe negativamente na memoria, causan estrés e peores formas de avellentamento, inclusive cunha taxa menor de supervivencia. O problema da menopausa non é a menopausa en sí, que ten uns síntomas derivados dunha caída natural dos estróxenos a que o corpo debe afacerse, senón toda a bagaxe de crenzas e estereotipos que cargamos sobre ela. Até aquí o vídeo de hoxe. Deixo vos toda a información na caixiña de descripción. Ao longo desta semana que ven irei publicando cousas relacionadas coa osteoporose e a menopausa. Así que se vos interesa, estade atentas ao Instagram. Moitas grazas por chegar ata aquí, agardo que vos gustara. Mando vos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.